Para saber o que pode pasar no caso de que se chega a implantar a celulosa de Altri, hai que coñecer o que pasou na ría de Pontevedra coa chegada de Ence. En Pontevedra a ría prácticamente desapareceu. A celulosa de Pontevedra está montada sobre un relleno en la propia ría e debaixo dese relleno, ese recheo, está o mellor dos bancos marisqueiros que había na ría de Pontevedra e as playas urbanas de Pontevedra. A ría de Pontevedra, que vivía da explotación racional do marisqueo e da pesca de baixura, deixou de vivir deso e hubo a perda de hasta 15.000 postos de traballo que vivían na ría de Pontevedra que foron cambiados por apenas 400 postos de traballo na fábrica. Neste momento non chegan a 300 persoas traballando na fábrica e as mariscadoras que hai na ría de Pontevedra, que antes, como dicen, eran 15.000 familias que vivían da ría, en este momento non chegan a 400 persoas. E así como nos anos 70 e 80 en Galicia se pretenderon montar hasta 10 celulosas e nunca se conseguiu montar ninguna porque se conocía o exemplo do que pasara en Pontevedra con Ence, hoxe hai que facer moito fincapé en o que pasou na ría de Pontevedra con Ence para que non se chegue a montar nunca a celulosa de Altri.